Chachego, Gómez de Mario, estamos de cuarentena. Como no marche este virus, o nada será una pena. Comenzó a primavera, estamos todos confinados. Algún inda non saímos, outros fan moitos recados. Cano, cadela, están xa cansados. Tantos paseos teñenos agotados. Pon mascarilla, se vas ao mercado. Se non hai na farmacia, estás ben xorobado. Non houbo Semana Santa, nin tampouco vacación. Só viñeron dos madriles a tocarnos os... Os antigos presidentes respetanos un montón. Un pasea por Marbella, outro corre o maratón. Son che uns especialistas, todos os da oposición. Saben de virus e ciencia e non dan coa solución. Este maio xa remata, quedo un pouco tristón. A ver se saímos desta e mozamos un festón.